Ola, boas, hoxe en Xeografía co Prof. Iñaki, as cliseries. Vamos a ver, que é unha cliserie? A cliserie é un gráfico que nos representa como se gradúa, como varía a vexetación nunha montaña en función da altura e da orientación. Cousas que temos que ter en conta nunha cliserie. Temos que ter en conta, principal, a altura, o gradiente adiabático, 0,6, 0,65 grados centígrados cada 100 metros, baixa a temperatura. Cada 100 metros que subimos, a temperatura descende 0,6 grados. Isto nos vai dar lugar ás chuvias orográficas. Canto máis arriba, ven unha masa de aire, sube, se enfría, condensa, e ao final hai máis precipitación. Canto máis alto, máis frío, máis precipitación. Eso, evidentemente, para as plantas vai a ser moi relevante, que é o que estamos estudiando nas cliseries. Canto máis arriba, teñen que ser máis resistentes ao frío e necesitan máis auga. Canto máis abaixo, o contrario. A solaina e a Basedo, eso tamén vai ser fundamental. Vai ser fundamental si están orientadas hacia o sol, si están, no noso caso, no hemisferio norte, si están orientadas hacia o sur, a parte da montaña que está orientada hacia o sur, recibe de máis insolación, recibe máis a luz solar, co cal máis calor, e menos humidade porque se evapora máis auga. O contrario ocurriría na cara norte dunha montaña. Canto hai máis frío e máis humidade, porque dá menos o sol, menos horas ao día. Despois o efecto barlovento e sotavento, fundamental. Os ventos predominantes en cada zona veñen dende un lugar, como faláramos en Tenerife, dende o norte cos ventos alisios, isto é, o efecto foi en barlovento, onde dá máis o vento, vamos a ter máis chuvia, e sotavento, onde dá menos o vento, vai a ser unha zona que se vai a resecar por este efecto Foehn. E despois tamén a acción humana. Os humanos facemos sustitucións de especies, degradamos os bosques, e iso evidentemente vai ter efectos